Dun auténtico problemón, un problema moi complexo, de verdade, que os veciños da Praza de Cervantes, aí en pleno casco histórico de Santiago de Compostela, din que levan anos sufrindo, pero sen dúbida falan que nos últimos meses a cousa foi moita peor. Bueno, estades vendo imaxes desta persoa que veciños e comerciantes din que anda espido, que a veces lle berra a xente e que fai as súas propias necesidades en plena rúa limpándose contra as paredes ou incluso empregando, din os comerciantes, cadeiras e as propias mesas das terrazas que hai nese punto. Falamos co Concello de Santiago de Compostela, por suposto, e dinnos que o problema é moi difícil, que xa fixeron algunhas intervencións, por exemplo, deronlle roupa, intentaron aloxalo nalgunha pensión ou piso tutelado e non houbo maneira. Tamén intentaron din dentro do Concello por vía xudicial, pero non deu os resultados agardados. E agora coméntanos que están intentando outra solución tamén por vía xudicial, pero que toca agardar. Claro, veciños e comerciantes din que non poden esperar máis polo ben do barrio e polo ben desta persoa. Este home leva aquí dende a pandemia, solo que antes estaba vestido e agora está desnudo. Antes cagabase pola roupa e agora xa lle dá o mismo. Todos os días vai á fonte, unta as pedras, as ventanas, as columnas, vai cun andador, o sea, vai andando e vai deixando todo polo chan. Todos os restos de comida, tíraos. Ten un estercoleiro todo ao redor del. O día a día é terrorífico. Están almorzando nas mesas tranquilamente e de repente se levanta defeca, hace cac, toca as sillas, se limpa as paredes. De repente nos avisa alguén que se arrimou á mesa ou que se arrimou á silla e que está toda cagada. Ademais, é unha persona que é mala, que non respeta nada. O que lle dan, que tamén lle dan comida, botas afora, despois enches isto de palomas, veñen os barrendeiros a limpiar, e ao mesmo tempo de marchar eles, pum, xa bota. O sea que é malo, é malo. Isto non é viable, non podemos vivir así. E ahora non, porque o vento non ven de cara, pero cando ven o vento este, es que non se pode pasar. Ni siquiera o can quere pasar por aí. É imposible. Outro día puxe a tirarlle comida ás palomas. Meu fillo, claro, como calquer neno, botou a correr detrás. Tuvemos que collelo, marchar correndo con neno, lavalo de arriba a baixo, porque non sabíamos o que había tocado deste hombre. Non sei se pudeches falar algunha vez con el. Non tuve o placer, a verdad. El señor se pone en esa esquina que está allí, hace todo allí, hace todo, absolutamente todo. El señor está desnudo. Un día me entraron unos turistas canadienses con el móvil, no hablaban español, escribiéndome que cómo podía estar una persona desnuda en un sitio como este, que en su país no estaría allí. Que se pode facer? Claro, se non é un problema de sanidade, non é un problema de asuntos sociais, é problema de que? Porque no xulgado tampouco ten que haber unha solución para este home, incluso pensando nel. Creemos que hai que facer algo e non poden decir que teñen as mans atadas e que non se pode facer nada. Entonces, que comémolo? Alguien tiene que ocuparse de que esa persona no debería estar en la calle. Es algo que da pena por él. Si a nos poñen unha multa cando o can fai algo e non nos recolles, pois con máis razón esta persona hai que facerlle algo. Veñen os da Cruz Roja todos os días, non se pode facer nada. Veñen os servicios sociales, non se pode facer nada. A policía, Urbaser, o sea, que aquí ven todo Dios. Pero sigue aí.